Con problemas de mobilidade da parroquia lucense de Santalla son as grandes beneficiadas da mellora nos accesos ao centro social da localidade, o que antes era imposible chegar sen cadeira de rodas. A Asociación Veciñal Os Seis Muiños, creada en 2003, viu cumprida a súa demanda de facer accesible o local, o que acuden a cotío numerosos veciños. Esta veciña de Santalla pode acceder sen ningún problema ao centro social, o lugar de reunión do centenar de veciños desta parroquia. Pero ata que se construiu o acceso, isto non era posible para as persoas que, como ela, teñen problemas de mobilidade. Coincidía que viñan persoas en sillas de rodas que había que collelas entre dúas ou tres persoas e leválas en andas hasta ali, porque claro, por aquí non se podía acceder coas sillas, tal como estaba o campo. Non se podía de inverno, nin os coches entraban aí, nin nada, porque eso, claro, patinaban e eso. E agora, pois, con esta pista xa podemos entrar en baixo. Se ven xente que nunha silla de rodas ou algo, pois tamén entra perfectamente, que antes pois non había que axudarlle ou eso. Os veciños, a través da asociación Os Seis Muiños, levaban 2 anos solicitando a colaboración de diferentes institucións para poder dispoñer deste camiño. A Deputación, a instancia do Concello, asumiu o compromiso que se ven de materializar. Por lo tanto, unha obra que gracias á Deputación Provincial que colaborou en facela, poidemos, pois a petición dos veciños, poidemos cumplila. Eu creo que isto é bon, que isto mellora a calidade de vida dos veciños das parroquias, polo tanto, estou moi satisfeito. Unha satisfacción tamén por parte dos veciños. Agora, claro, queres que non, xa entran coches, entra unha silla de rodas, calquera cosa entra por aquí. Están satisfeitos entón? Sí, hombre, sí, sí, porque o que tiñamos, pues, estamos satisfeitos, non hai máis. Os traballos supuxeron un investimento de 53.000 euros e incluíron a colocación de tubaxes e pavimentación en formigón. A Deputación abrirá a xestión das reservas da biosfera Terras do Miño e os Ancares lucenses á participación dos concellos e dos cidadáns. Por primeira vez, organizacións agrarias de montes, turismo rural, ecoloxistas e de defensa do patrimonio terán voz nas decisións relacionadas con estes espazos protexidos. A decisión foi adoptada na xuntanza que mantivo este xoves o presidente da Deputación cos alcaldes da Reserva Terras do Miño para constituir o órgano de participación desta reserva. A institución provincial convértese nunha das primeiras administracións de Galicia en poñer en marcha estas entidades de dirección. Pois todas as medidas que se tomen a nivel medioambiental, todas as medidas que se tomen para incentivar a economía, pois están ben vistas dentro do punto do Concello de Villalba, como non pode ser de outra maneira, pois o pertenecer a unha institución na que un dos objetivos pois é captar fondos europeos para medidas casi todas relacionadas co medio ambiente, pois é francamente positivo. Pertencer á Reserva da Biosfera Terras do Miño pois é moi importante a nivel medioambiental. E creo que, sobre todo pola biodiversidade, Castroverde tamén é un pulmón, digamos, verde, como así é a palabra, dentro de Terras do Miño, e creo que é moi importante tratar de fortalecer e preservar o entorno do Miño, e Castroverde tamén forma parte. En Monterroso xa está todo preparado para recibir os miles de visitantes que se achegarán á vila 1 de novembro con motivo da celebración da súa tradicional Feira de Santos. Con 500 anos de historias costas, é considerada un dos mercados máis importantes de toda Galicia. Este ano 2011, a festa estrea o distintivo de interese turístico galego. Para esta edición especial, o Concello amplía o programa de festas á noite do 31, con música e actuacións nas rúas. Miles de persoas achegadas de todas partes levan séculos celebrando esta feira. E que, nos seus orixes que se remontan ao século XVI, xa era dos mercados máis famosos de Galicia. O pasado mes de abril fíxose xustiza ao ser declarada Festa de Interese Turístico Galego. Si todos os anos é difícil xa camiñar polas rúas de Monterroso en esas datas, todavía máis a partir desta declaración de Interese Turístico Galego, que ademais suman xa 24 festas, acontecementos en toda a provincia con este distintivo. Isto é importante para a provincia de Lugo. Pero nesta edición haberá máis novedades.
O alcalde monterresino avanzou na presentación do evento desenvolto no Salón de Actos da Deputación que se recuperará o ambiente feirante de antaño cos actos previos á celebración da cita festiva. Algo de parranda, como pode ser unha charanga, e ao mesmo tempo tamén un conxunto folk, porque a maior parte deles, evidentemente, son galegos. Pero quero lles dicir que o ambiente xa do día 31 é un ambiente sempre que colma as expectativas que temos. O segredo do seu éxito radica na unión da tradición e modernidade. Desde o concorrido mercado gandeiro ata un sinfín de produtos de última xeración en maquinaria agrícola, ademais de numerosos postos ambulantes con produtos típicos da zona entre moitos outros. Monterroso espera recibir ese día a 120.000 visitantes. Fomentar o uso das novas tecnoloxías nos entornos rurais, pero neste caso cun toque de humor. Este é o obxectivo das xornadas que o programa Parnet TIC achegará ás próximas semanas aos concellos de Abadín e Chantada. A actividade contará ca actuación dun monologuista que, en clave de humor, fomentará entre os participantes o uso das novas tecnoloxías. A xornada, que será de portas abertas, terá lugar o día 3 de novembro no Colexio Público Aquilino Iglesias Alvariño, en Abadín, e o día 10 no Telecentro de Chantada. Cada ano son máis os colexios que reviven o Samaín, o Halloween galego. Estes días, próximos á festividade de difuntos, os escolares, como estes do Colexio de Cervantes de Lugo, deron forma ás cabazas para usalas de luminarias a noite do 31 de novembro, tal e como celebraban tradicionalmente os nosos antepasados. O Concello de Lugo, en colaboración con asociacións especializadas no mundo castrexo, organiza unha dúcia de actividades gratuitas dos días 29 e 31, como obradoiro de cabazas, contos de medo e unha procesión de ánimas pola Darbe da Muralla a noite do luns 31. O Mercado Gandeiro de Chantada acolle este sábado a 9ª edición do Castañazo Rock, que terá como cabezas de cartel os andaluces reincidentes e os madrileños Habeas Corpus. As portas do Mercado Gandeiro abrirán ás 5 da tarde, pero previamente celebraránse varias actividades. Ás 12 na Praza do Cantón haberá unha versión infantil do Castañazo e a partir da 1 disputarase o segundo concurso de cantos de taberna en varios bares da localidade chantadina. O conselleiro de Medio Rural, que esta semana visitaba unha explotación gandeira de Friol, anunciou adiante aos produtores do 50% das axudas da Política Agraria Común de 2011, a través do Fondo Galego de Garantía Agraria. O anticipo realízase no marco da autorización que estableceu a Comisión Europea. As axudas europeas teñen un importante papel na configuración da renda dos produtores de carne, especialmente na nosa provincia, que representa a metade destas subvencións en Galicia. O Centro de Artesanía e Deseño organiza 5 obradoiros no mes de novembro. O día 5 comenzarán 2 deles, un de cestaría da Ribeira Sacra e outro de fabricación de torques. O 7 de novembro principian outros 2, neste caso de cestaría tradicional de láminas de madeira e de tapizado, e por último o 14 será un de iniciación á tipografía. Todos os interesados poden inscribirse a través da web do Centraz ou na súa sede na Rúa Chantada. A Asociación Terras de Lugo organizou, para esta fin de semana, unha ruta de sendeirismo que transcorre polos antigos camiños que levaban ás feiras, na comarca de Lugo. O percorrido de 150 km comezará o sábado, no campo da feira do Orbazai, para rematar o domingo en Guntín. A iniciativa, que conta coa colaboración da Deputación, pretende chegar aos camiñantes realidades do rural que non aparecen nas guías turísticas. Terras de Lugo leva máis dun ano traballando no trazado da ruta das feiras.